O alcalde Santiago Freire e a edil de Deportes Laura Salgado recibiron esta pasada fin de semana no Salón de Plenos do Concello a un grupo de loitadores da Escola de Taekwondo Maniotas, tras os éxitos acadados a nivel nacional. Na modalidade de taekwondo foron recibidos Isaac Blanco, Jesús Veiga, Adrián Salanova, Aitana Fariña, Lucía Salanova e Daniel Piñeiro, e na modalidade de boxeo Silvestre Gómez. Tanto o alcalde como a edil felicitaron os mozos deportistas, desexándolle moita sorte para os seus próximos compromisos. Eu creo que para un concello como Noia pois é unha satisfacción dispoñer de un número de deportistas que están acadando grandes éxitos, que estades dándolle satisfacción a todo o público, a toda a afición e facendo soar tamén o nome da localidade de Noia en distintos lugares do territorio, en distintos puntos xeográficos, e que irades que non, pois sodes uns abandeirados, sodes xente que de algunha maneira estades, aparte de promocionando o voso club e promocionando vos a vos persoalmente e a nivel deportivo, pois estades facendo tamén unha promoción importante do que é o noso concello e do que é esta localidade de Noia. No acto tamén tomou parte en representación do club o seu adestrador, Chema Salanova, que fixo alusión na súa intervención ao orgullo que sinte por cada un dos deportistas que forman parte da escola. Ao fin e ao cabo, inda que é un deporte individual, o traballo é en equipo. Entonces, os resultados son as medallas, pero o traballo é de todos. E moitos que traballan igual de duro, entrenan igual de duro, sufren o mismo, esforzanse o mismo, e como é deporte, é a competición, ás veces se gaña, ás veces se perde, outros non chegan, pero probablemente deberían estar aquí todos, non? Como non podía ser doutro xeito, despois da recepción oficial no Salón de Plenos, o acto rematou coa tradicional fotografía de familia ás portas da Casa Consistorial, unha imaxe que quedará xa para o recordo.